imos tomar certas decisións. Eu vou informar dos proxectos que temos para o próximo ano, entre eles a publicación, por fin, dunha guía cultural da comarca do Carballiño. Imos convocar o terceiro concurso de microrelatos, que ademais está tendo unha resposta moi importante. Imos publicar os 2 números da revista Ágora do Orcellón, o 45 e o 46, e aparte imos publicar outro libro do románico, neste caso de Celanova, da Limia, que era xa o que faltaba, porque xa temos peiteado toda a provincia co románico. Imos presentar tamén 8 novos socios, que son persoas distinguidas, cultural, científica, e digamos, incluso filosóficamente. Presento unha colaboración relacionada cun tema de características un pouco especiais, que é un tema de carácter, como diría eu, xudicial, de casos que destacaron ao longo da historia desde o século XVIII ao século XX, de temas relacionados coa escaseza de auga. Esta escaseza de auga veu motivada fundamentalmente pola nova presenza de produtos como foi o millo, que exixían moita rega, e logo despois tamén aproveitala para poder moer o froito e obter a fariña correspondente para elaborar o pan de broa que tanta miseria sacou e fame negra. Por outro lado, son 5 casos fundamentalmente os que eu abordo e que están relacionados con conflitos xudiciais ou preitos que se deron entre veciños das propias parroquias do Irixo e outros que incluso trascenden o propio Irixo, que é co Concello de Boborás, concretamente dun conflito de augas que houbo entre a parroquia de Riádigos e a parroquia de Xendive. Logo, despois, os outros casos son do Concello do Irixo, no que case sempre os curas polo medio trataron algún caso de establecer as paces, pero noutros actuaron de forma contundente, en algúns casos para defender os veciños e noutros para defender os seus propios intereses, porque eso supoñía maiores ingresos nas rendas que percibían en concepto de décimos e outros aspectos que había naquel entón. Presentación do número 44 da revista Ágora do Orcellón, que ten 11 capítulos, e 8 deles están escritos por socias e socios do Instituto de Estudios Carballiñeses. Imos tamén entregar os premios do segundo concurso de microrelatos que organiza o Instituto de Estudios Carballiñeses. Imos lle dar un diploma a cada un deles e van ser entregados polos que subvencionan, polos patrocinadores. Algún deles está ausente, non pode vir, pero outra persona vai nos representar. E, por fin, será o secretario de Política da Lingua, o secretario xeral, o que vai a dicir unhas palabras e posiblemente cerra o acto. Era feliz e quería máis alá de toda pena ser máis feliz cada día. Era un sorriso cantor, era unha menilla leda, era descendente flor. Era un sorriso cantor,